Procedemos no seguinte vídeo a reflexionar sobre as lecturas que fixen en outubro do 2010. Nese mes lera un total de 7 libros, polo que para non facer este vídeo demasiado longo vou no dividir entre 4 e 3 respectivamente. Neste vídeo vou a falar das 4 primeiras, no seguinte falarei das 3 últimas. Imos aló. Entón, o primeiro libro que lín en outubro estaba relacionado, como no mes anterior, coas lecturas que estaba facendo para mellorar as miñas habilidades pedagóxicas en un libro, neste caso, de Teoría da Educación. Hacia una escuela socialmente crítica, Orientaciones para el currículo y la transición, de Stephen Kemmis, Peter Cole e Dale Saget, é unha traducción dun libro escrito por estes australianos, penso que nos 80, sí, nos 80, 90, sobre diferentes visións de escola. Entón, empezamos con Prevencia na Memoria. Como vedes, poñolle 2 de 5, porque a verdade non lembro moito do libro. Lembro bastante ben unha das ideas principais. Entón, este libro, tanto Kemmis, Cole e Saget, como outros libros que había nesta época, encádranse dentro do que se suele chamar teoría crítica en educación, pero basicamente marxismo aplicado en educación, que nesta época me resultaba moi atractivo. E como vos digo, a idea principal neste libro é expoñer 3 visións alternativas do que debe de ser a escola. Evidentemente, como podedes imaginar polo título, hai unha que é a escola crítica socialmente, que é a que favorecen os autores. Entón, eles din que hai 3 visións. Hai unha primeira que é o que chaman burocrática ou tecnocrática ou vocacional. Basicamente, ese tipo de escola o que defende que a educación debe ter unha función utilitaria, debe de formar aos cidadáns, dotarlle das ferramentas e das destrezas que lles permitan no día de mañá atopar un traballo, e basicamente iso é a principal función da educación. É o que diríamos pois, unha función utilitarista conservadora do que debe ser un sistema educativo. A segunda que presentaban era, creo que chamaban reformista. Entón, era unha visión de educación que se plantexaba ir máis alá do que a mera dotación de ferramentas para o traballo, senón que procuraba a formación integral dos individuos, procuraba que os individuos se desenrolasen e adquirisen habilidades non só para o traballo, senón para o seu desenvolvemento como cidadáns autónomos. É unha visión esta máis ben asociada a postulados non mellor socialdemócratas, é moi consonante coa que pregonaba, por exemplo, o libro de Jacques Delors ou, en xeral, a maior parte das reformas europeas de educación, non? Esta idea de a función principal da educación é crear un individuo que nas diferentes esferas, social, económica, política, cultural, pois ten as ferramentas para ser autónomo. E, finalmente, había a terceira, que era a que defendían Kemmis, Cole e Saget, que é unha escola socialmente crítica. Esta é unha visión, diríamos, da escola como a política por outros medios, moi típico desta xente relacionada co marxismo occidental, os movimentos posmodernos. A escola ten que ser un mecanismo de transformación social e de crítica da sociedade realmente imperante, onde debe construir un discurso crítico, incluso un espazo social e políticamente utópico, crítico con a sociedade que a alberga. Entón, vos digo, isto é o que lembro do libro. Penso que é o esencial, habería máis cousas, pero isto é a clave. Entón, relevancia intelectual, eu diría, certamente un pouco importante, pero só lle dou 2 de 5, como vedes, porque fai moito tempo que deixei de compartir este tipo de postulados. Creo que é interesante, e incluso que é unha lectura útil que recomendaría, precisamente para ver 3 modelos de escolas diferentes. Personalmente, eu pensaría que a escola ideal ten que ter algúns elementos dos 3, aunque hoxe seguramente diría que ten que ter máis do 1 e do 2 e moito menos do 3. Pero, en todo caso, eu creo que é unha lectura intelectualmente relevante porque vos sirve para ver unha visión sobre o que debe de ser o sistema educativo, que deben de ser as escolas, esteades ou non de acordo con ela. Canto a influencia en min, daríalle 1 de 5, non? Naquela época podía estar máis ou menos de acordo con eses postulados, pero tampouco moi fanáticamente, e hoxe, en xeral, non estou. Pero contribuiu intelectualmente a miña visión sobre as funcións de educación e a reflexionar sobre elas. Seguinte, tamén nesta época, como ben lembrades, estaba lendo moita literatura xaponesa e moitos estudos sobre literatura xaponesa. Este libro que rematei daquela é un moi voluminoso tomo, deben ser máis de 600 páxinas, que é o primeiro de 4 ou 5 escritos por Donald King,
como parte dunha historia da literatura xaponesa. Seeds in the Heart, Japanese Literature from Earliest Times to the Late 16th Century. Este volume en concreto xa o dio título vai dende as orixes ata o período de Edo, o sea, ata comezos do século XVII ou finais do século XVI, como dio o título, non? Eh, sin andarse con eufemismos, eu diría que este libro é a mellor historia da literatura xaponesa que existe en inglés. Creo que hai outra que se menciona moito de Konichi Jinichi, que non lín, pero esta é unha obra estupenda. Se queredes ter unha moi boa visión da literatura xaponesa, ide a estes 4 ou 5 libros de King. Este é o primeiro, como os digo, e aparte o do período literario e histórico que a min máis me interesa. Entón, Pervivencia na memoria, eu diría moito, lembrome moito de moitos detalles do libro. De feito, este libro abriume vías a coñecer a outros autores e a mercar moitos libros e moitas traduccións que se gaban no libro. O meu mapa mental de como é a literatura xaponesa, sobre todo no período que máis me interesa, está sacado deste libro. A súa calidade estética e relevancia intelectual, para min, altísimas. Como os digo, o libro que recomendaría a todo o mundo. Está moi ben escrito, explica moi ben os diferentes autores, as diferentes correntes, incluen aquiños pequenos, estupendo. Unha obra, calquer adxetivo, calquer eloxio que se lle faga, é pouca. Por tanto, influencia en min e probabilidade de lectura máxima. Algún ano volveré a relelo. É un libro moi voluminoso. Desta colección, quédame por ler o máis gordo, que é o tomo, debe ser o 3, que é o dedicado á novela contemporánea. Pois este tomo 1 era isto, o tomo 2 é a literatura do período de Edo, o tomo 3 é a novela contemporánea despois de Meiji, e o tomo 4, que xa lín, é a poesía e o teatro contemporáneos. Entón, moi recomendable. Non creo que haxa traducción ao español, pero paga a pena lerlo en inglés. O terceiro libro é unha novela contemporánea, precisamente da literatura xaponesa, Bochan, de Natsume Soseki. Non lembro que edición lín, non sei se foi esa que vos poño aí ou a versión galega, pero non é moi importante. Bochan é unha das novelas máis coñecidas deste autor, que é un autor de época de Meiji, ou sea, finais do século XIX. Un autor que intenta introducir elementos, técnicas da literatura occidental en Xapón, na época en que Xapón se estaba modernizando. É unha obra moi pequena, diría a máis famosa, quizás de Soseki, que ten outra, Son un gato, que eu penso que tan coñecido máis que esta, tamén está traducida, polo menos ao castelán. Entón, Pervivencia na memoria, non moito, non podo dicir que fose unha novela que me entusiasmase. Unha novela un poquinho simplona, quero recordar a historia de un señorito mimado que é destinado a un lugar de provincias, creo que a illa de Shikoku, despois de rematar os seus estudos. Entón vai alá para traballar de profesor. É unha obra que, bueno, despois ve aí o mundo da escola, faise amigo de algúns profesores, inimigo de outros, os alumnos non, como que non lle teñen moita simpatía. Pero, como os digo, é unha obra bastante sinxela. Se quere, desa parte, unha fábula moral, tanto en canto representa a evolución deste personaxe que, a pesar dos seus defectos e do seu señoritismo, ser un neno mimado, aparece como unha persoa esencialmente boa, no sentido de que toma decisións morais ao longo da novela e adopta un compromiso co verdadeiro, co xenuíno, coa honestidade. Pero é unha novela así un pouco adolescente infantil. A mí recórdame noutro parámetro completamente diferente, pero lembrame moito a Catcher in the Rye de Salinger, aunque polo menos o seu mensaxe moral é mellor que o do Salinger, pero bueno, o que na construcción dos personaxes, etc., na súa profundidade, é así. Entón, relevancia intelectual ou calidade estética, eu daríalle 3 de 5, é dicir, unha novela, lese con interés, ten importancia na literatura xaponesa, entón, quizá ves conveña lela se queres coñecer un pouco a literatura xaponesa contemporánea, pero, teño lido cousas mellores, influencia sobre a probabilidade de relectura? Non moita. O mellor, cando saiba o suficiente xaponés, intento lela na lingua original, pero non creo que deixase moita pegada en min. E, finalmente, Polaroid, de Suso de Toro.
Penso que Suso de Toro é un autor que é unha persoa a que lle teño certa simpatía, pero é un autor que teño tido desencontros intelectuais, non persoais, non? Entón, eu a Suso de Toro lino por primeira vez no instituto, a súa novela Ambulancia, e vin a obra de teatro Calzados, no, era Unha rosa e unha rosa. Non me gustara daquela, na época do instituto, non me gustara a Ambulancia, é así unha novela un pouco para adolescentes, ambientada nun Santiago que daquela non coñecía, sobre un tema, entre comillas, sórdido, uns junkies que atracan unha gasolinera, quero recordar, e matan accidentalmente unha das persoas. A nós despois coñecería a Suso nunhas, eh, como parte dun programa alemán de literatura, onde el participou. Lembro especialmente unha frase que me indignara moito cando o escoitara no lobby dun dos hotéis, falando de que Joyce non é o modelo a seguir. Daquela eu era un considerablemente pedante estudiante universitario de literatura e claro, semellante frase indignábame. Hoxe vexo noutra perspectiva, Suso de Toro ten moito mérito porque xunto con Manolo Rivas foi unha das poucas persoas, un dos poucos escritores galegos que viviu durante anos de ser escritor e non de ser profesor de instituto que de paso escribe. Entón, hoxe vexo a preocupación que demostraban naqueles días en ese lobby do hotel polas ventas do seu libro desde unha perspectiva pois máis favorecedora. Entón, claro, era un home que vivía da literatura. Tiña que preocuparse polas ventas, non podía escribir para a inmensa minoría. En todo caso, indo a Polaroid de Suso de Toro, este libro lino na colección de 120 da Voz, teño que dizer que non me gustou moito e que non lembro moito del. Entón, pero vence a memoria un de 5. Realmente, non o teño agora a man e non pude revisalo. Lembro que era así un libro como moi desconectado, con historias realmente moi breves e desconectadas, como fotos dunha Polaroid, xa o di o título. Quizá ves na edición original ya con fotos, na edición 120 da Voz non traía ninguna foto. E lembro unha das historias desconectadas, así na que aparece Fraga. Non me acordo se está nomeado, pero é un soliloquio de Manuel Fraga, criticando. Penso que unha obra que foi importante cando saiu nos 80, que foi a primeira, unha das primeiras novelas de Suso de Toro, en tanto en canto demostraba, ou para a literatura galega, ou exemplificaba un cambio de paradigma, non moi alonxado da estereotípica literatura galega da berza, da exaltación do mundo rural, destas visións da Galicia campesiña. El representaba un mundo urbano, un mundo oitenteiro, setenteiro, oitenteiro, xa desde o título da obra vedes a referencia ás novas tecnoloxías, naquel caso, pois, a Polaroid. Empregaba técnicas, algúns críticos describiron a obra como unha obra moi posmoderna, entón, isto é moi típico da literatura galega, e supoño que das literaturas minorizadas, non? Por fin, a obra que trae este estilo internacional ao sistema literario. Entón, bueno, supoño que ten a súa relevancia histórica, pero estética e intelectualmente non me gustou moito, aburriume incluso. Entón, pouco probable que a relea, o mellor miro un pouco, o mellor boto un ollo, pero, bueno, polo menos é unha iniciativa arriscada de Suso de Toro. E con isto rematamos por hoxe.